Hoxe imos aprender a cociñar rosquillas de limón. E o primeiro imos a ver os signos necesarios. Ben, e agora que xa sabemos os signos, imos a ver como se fan as rosquillas de limón. Pero, ollo, non vai haber voz e non vai haber subtítulos tampouco, así que estade ben atento.